A primeira edición da bandeira de Bateis Concello da Pobra celebrada este pasado fin de semana tivo un claro gañador na categoría absoluta, o Cabana que se impuso ao Club de Remo Cabo da Cruz. Tamén subiu ao podio o Club de Remo Rianxo. Na categoría feminina, as remeiras do Club de Remo Náutico Ribeira foron as vencedoras, seguidas de Cabo e a Cabana. O Cabana conseguiu facerse coa vitoria na categoría absoluta da bandeira de Bateis Concello da Pobra, En segunda posición situouse o Club de Remo Cabo de Cruz, seguido do Club de Rianxo. Na categoría feminina, as remeiras do Club de Remo Náutico de Ribeira foron as vencedoras, seguidas de Cabo e de Cabana. Na modalidade juvenil, as de Cabo de Cruz conseguiron facerse co primeiro posto por diante de Rianxo de Perillo. O Club Rianxeiro foi o que venceu nesta categoría na modalidade masculina ante Cabo e Cabana.